Eu nunca esquecería cando de pequeno entraba no banco. Da man do meu pai ia sempre. Ir ao banco era unha aventura. Saudabas a xente, saía o director. Eu non sabía que ali o que se facía era pedir cartos. De aí que o meu pai non entrara tan contento. Miguel López. Hola, moi boas tardes. Moi boas. É certo que andas entrabas ao banco, bueno, cando eras cativo ti, porque non tiñas consciencia do que aquelo era. Pero mesmo a xente maior entraba con máis naturalidade. Non sei se a palabra amigos podes utilizar cun banco, pero é certo que había máis confianza. Sí, eu penso que realmente sí se podería falar de amizade realmente, porque estamos a falar sobre todo dunha relación que vinculaba as familias en moitos aspectos, en moitas facetas moi importantes da súa vida. E de feito, esa relación co banco ou ca caixa tiña moito que ver coa propia planificación da vida das familias, a hora de mercar unha casa, a hora de decidirse a mercar un vehículo, a levar os fillos ou que puderan facer ir á universidade, efectivamente. E tamén o que dices, esa amizade ou esa confianza, pois eu lembro tamén de pequeno, como non, tamén entraba co meu porquiño, con aquelas 4 ou 5 pesetiñas, que le tiña certa ilusión tamén, pero bueno, sempre saía coa dúbida de que sería delas, co esforzo que me levara, non? Telas ali metidas. As cousas que tivemos que renunciar. Miguel López, da Unión de Consumidores de Galicia, abrimos a consultorio de consumo de Aforro na revista da tarde e facemos unha viaxe pequena, moi curta, por como cambiou a nosa relación co banco. Moito cambiou a relación entre banco e cliente, comezando pola apertura de sucursais en case todos os núcleos poboacionais e chegando ata o coñecido como Fresh Banking. Aínda son moitos, sobre todo os de avanzada idade, que manteñen o hábito de visitar periódicamente a súa entidade bancaria para cobrar a pensión ou os pagos e levar control dos seus aforros in situ. Pero os máis xa se adaptaron ao uso cotián do caixeiro para efectuar moitas operacións como a retirada de cartos, consulta de saldo ou mesmo recarga do teléfono móvil. Na actualidade, a tecnoloxía fixo que esas e outras moitas operacións as poidamos desenvolver dende a casa, ben vía telefónica ou ben a través de internet. Daí o cambio de relación entre cliente e entidade bancaria, co que gañamos en axilidade, pero perdemos en trato persoal. Unha despersonalización que fai que hoxe en día moitos vexan o banco como un ente xigante alleo ao cliente e posible culpable da crise actual. E no que pasas por diante dá como cousa entrar. Onte mesmo un xornal americano levaba na súa portada o tema das preferentes en Galicia, poñendo outra vez nomes e apelidos a situacións dramáticas. Eu creo que hoxe en Galicia falar de bancos, falar de caixas, é falar, ainda que sexa un pouquiño, e ímolo facer agora, Miguel, das preferentes. Ou algo máis que un pouquiño, por desgraza. Ou moito. Os que están xa na arbitraxe, están xa nun camiño cara a solución. Quen non acepta esa arbitraxe, a que pode esperar? Bueno, pois aquelas persoas que consideren que a arbitraxe non é a fórmula máis axeitada para solucionar o seu problema, teñen expedita, teñen libre a vía xudicial, é dicir, poden acudir a esta vía ou ben individualmente ou ben a medio dunha reclamación colectiva en conxunto con outras persoas que poidan responder a un perfil similar. Se che teño que dar a miña opinión, Quique, pois, bueno, creo que quizáis a fórmula de acción colectiva sexa un pouco máis complicada. De feito, hai poucos días nos acabamos de enterar de que precisamente foi unha das causas polas cales non foi admitida a trámite a propia demanda que presentou a Fiscalía Superior de Galicia, porque consideraba que era unha cuestión que afectaba moito o carácter subxectivo da contratación, é dicir, cando falamos de engano, non, o pensamos que estábamos a contratar, é difícil dar por feito que todas as persoas pensaron exactamente o mesmo. Non quere dicir que non fora así, é dicir, moitos delas pensarían que estaban mercando ou contratando un produto sin risco, sin ningún tipo de risco, e en embargantes despois, cando precisaron deses cartos ou sencillamente cando viron que non se reflectía na súa conta o pago dos xuros periódicos, foi cando se decataron de que tiveran contratado un produto completamente distinto. Coa experiencia que vos tedes, coas novas que van saindo, co que leemos, co que contámonos pola televisión, alguén que estea vendo o programa e teña alguén metido no tema das preferentes, terá que asumir unha perda máis ou menos seguro? Non, eu creo que non. Vamos a ver, temos que ter en conta que o que hai que tomar unha decisión a hora de presentar unha reclamación. É dicir, se nos presentamos unha reclamación, sexa pola vía arbitral ou por unha vía xudicial, o que imos a intentar solicitar é que se declare precisamente a nulidade dese contrato. É dicir, que poñer de manifesto que non lo venderon dun xeito incorrecto, que non fomos debidamente informados ou sencillamente que
pensábamos que estábamos a contratar outra cousa completamente distinta. Polo tanto, aínda que dese famoso MOU que tanto se está falando, dese memorando de entendemento, por ver xurda a obligatoriedade de que os titulares deste tipo de produtos teñan que asumir unha perda, unha quita, esos eran aqueles casos nos que non medie unha resolución, sexa xudicial ou sexa arbitral, é dicir, que a decisión dun xuiz sempre estará por riba do que poida determinarse por unha normativa de orde de tipo financeiro. Vos coñecedes casos, supoño, que un non pode creer o que lle contan, non? A verdade é que sí, hai casos de todo tipo. Evidentemente non vamos a facer referencia aos máis coñecidos, dos que non podemos coñecer o número exacto, pero que sabemos, pero sí realidades cotiás, é dicir, de persoas maiores, de persoas, algunhas delas persoas con discapacidade, moitas familias que tiñan todos os seus aforros de toda unha vida e que era pois o que tiñan pensado deixar probablemente os seus fillos, os seus netos, ou mesmo eran os aforros que tiñan traballado para mercar unha casa, como algún asociado da nosa propia organización, que despois de moito aforrar para poder pagar unha casa, se atopa con que non pode dispor deses cartos e mesmo ten que pedir unha hipoteca á propia entidade que se nega a devolverlle os cartos. Unha das cousas que máis non nos gusta, que menos nos gusta dos bancos, que estaba pensando na miña cabeza e utilizar a palabra que máis odiamos dos bancos, é que ás veces usan termos que non entendemos. A primeira pregunta a que imos responder hoxe, a que imos tentar que te respondas, vai por ese camiño, mira. Eu quería preguntar, ou que me dixeran, que pasa cos SUAS, ese produto bancario que lle ofreceron a moitos clientes os bancos e agora non ten solución. Pois eu teño que quedar coa cara así, ou... Sí, pero que precisamente son das cuestións, verdade? Hai un tempo seguramente nos preguntásemos o que era un swap, o que era un clip, ou que era unha preferente, unha subordinada, ou algo polo estilo, desde logo que pensaríamos casi en calquera cousa menos un produto financeiro. É certo que esa figura dos swaps xurdiu nese momento no que os tipos de interese, o Euribor concretamente, empezou a descender dunha forma significativa e moitos usuarios se deron conta, se decataron de que tiñan contratado ese produto pero que non sabían moi ben o que era. Non sabían o que era porque no seu momento yo venderan como outra cousa, yo venderan como un seguro que garantía ou que protexía o usuario fronte ás subas precisamente de xuros, é dicir, que de determinado porcentaxe, aínda que o tipo de interese subira, non ían pagar máis. O que acontecía é que non se lles contaba primeiro a realidade, é dicir, non se lle dicía que tipo de produto era, pero non se lle contaba a outra metade da historia, e a outra metade é que cando o tipo de xuro precisamente descendera, eles ian ter que seguir pagando esa porcentaxe pactada. E a día de hoxe nos atopamos situacións en que o Euribor está por debaixo do 1% e moitos galegos están pagando un 4%, pero pagándolle esa diferencia, aparte de pagar a súa cota de hipoteca, están a pagar unha cantidade coa que están, digamos, pois pagándolle o banco por ese xogo de investimento que se fixo nese produto. Se lle temos que responder a este veciño, pois decirlle que, por desgraza, as únicas solucións que nos estamos atopando a día de hoxe son levalo diante de xuiz. Levalo diante de xuiz e por de manifesto que se nos vendeu un produto sin non saber o que era e que se nos enganou na súa contratación. Vaya por diante, por certo, que nesta conversa diferenciamos, porque querémolo facer entre a xente que traballa nos bancos, nas caixas, moitos de vostedes pode que o sexan, ou teñan familias, e as entidades en sí. Digo, porque alguén pode pensar que se están metendo sempre con nos. Bueno, hai que diferenciar esas dúas partes. Contestamos outra pregunta, Sí, como non. No meu caso, cando me quedei no paro, o banco empezou a cobrarme comisións. Non sei se teñen dereito a iso ou non. Teñen dereito, poden facelo, non poden facelo, non deben facelo? Por desgraza, vivimos nunha sociedade e nunha realidade do mercado financeiro na que os bancos poden cobrar prácticamente por todo. E ademais é tan curioso que pouco teñen que facer para empezar a cobrar. É dicir, de feito son moitísimos os usuarios que non teñen idea realmente das comisións que se lles poden aplicar, porque basta con que a entidade financeira llas comunique ou mesmo as publique nos tabuleiros de anuncios das propias sucursais financeiras, das propias sucursais bancarias. Se non estamos moi pendentes da conta ou por internet ou pola libreta actualizando, pode ser que paguemos comisións sen decatarnos, porque o mellor non son moi altas e non... No caso que estamos a falar, seguramente este veciño que lle pasou que precisamente ao quedar no paro, pois o volume de ingresos ou precisamente deixou de poder ingresar unha nómina como tal, e entón ao mellor que lle obrigaba esa conta que tiña era ter un saldo medio ou determinado volume de pasivo ou determinado número de movementos que agora ao estar en situación de desemprego e ao mellor coa prestación que está a recibirse, xa contributiva ou non, pois non cumple eses parámetros ou eses mínimos que se contrataron ou que figuraban no contrato inicial e polo tanto empecen a cobrarlle comisións. Curioso precisamente que se lle cobren precisamente aos
usuarios que menos recursos teñen. Pero non podemos facer nada, máis que sentarnos ali e tentar negociar. Evidentemente, si non, desde logo, o que eu negociar, é o mesmo ou diferente? Vamos a ver, para poder negociar, primeiro, vai a ser fundamental que pidamos, porque, por desgraza, vai a ser moi difícil que unha entidade financiera estea disposta a negociar de motu propio, é dicir, que saia deles, salvo que sea para exixirnos máis, claro, non para ofrecernos menos. O máis recomendable, desde logo, teñemos que ter en conta que precisamente nesa liberdade está a posibilidade de que cambiemos de entidade financeira. Hai moitas máis entidades financeiras e, desde logo, é unha fórmula que non estamos explotando todo ben que deberíamos. E hai que pensar en todas as posibilidades. E sobre todo porque se eles nos van a cobrar comisión por prácticamente todos, pois se nos podemos aforrar, ainda que solo sexa unha desas comisións, pois benvido sexa o cambio. E vamos a contestar a terceira pregunta. A nivel de compra a través de internet, cando tes unha falta de compromiso por parte da empresa a quen tes que dirixirte. É que mercamos a tarxeta ás veces cunha tranquilidade porque confiamos, creemos que non vai pasar nada e normalmente non pasa nada, pero cando pasa, quen responde? Bueno, neste caso estamos a falar da contratación de produtos financeiros, están suxeitos a un réxime especial, todo do mesmo xeito que a propia contratación ou a compra de bens e produtos e servizos a distancia, é dicir, están suxeitos ao que se chaman pois unha serie de prazos coñecidos como prazos de revocación, é dicir, naqueles nos que dispoñemos de un tempo para poder examinar realmente as condicións do produto. Agora, se realmente o que estamos a falar é dun incumprimento das obrigas que asume a entidade financeira, das ofertas, das promocións, dos prezos ou sencillamente das condicións que se pactaron no seu momento, o procedimento será exactamente o mesmo, sexa unha entidade física como tal ou unha entidade que opera a través da rede. Vamos a ter que dirixirnos sempre en primeira instancia ao servizo de atención ao cliente da entidade financeira. Se non atende positivamente a nosa reclamación ou sencillamente nin sequera atende, en segundo lugar teremos que acudir ao servizo do Banco de España, o servizo de reclamacións do Banco de España, e posteriormente, sabemos, sobre todo porque non son vinculantes as súas resolucións, temos que dicir que normalmente as entidades acaban por respetalas, pero non é obrigatorio que as respeten. Co cual, que ao final nos acabamos quedando nunha situación en que os bancos casi obligan a que padezamos unha serie de agravios, por así decirlo, de penalizacións de todo tipo, cando que nos queremos ver resarcidos os nosos dereitos, non nos queda moitas máis veces que acudir a un xuiz para que nos dé a razón. Por iso, e volvendo simplemente ao principio, o gallá fórmulas como a de arbitraxe de consumo se implantaran máis e non solamente con motivo deste problema tan grave que estamos a padecer agora, senón que se estendera esa práctica de resolución amigable entre entidades e clientes como esta fórmula e que se estendera, digo, a todo tipo de entidades, e non simplemente que sexa unha cuestión anecdótica que estamos a vivir hoxe. É que somos clientes, que ten que haber unha relación de, non sei se de cando menos de boa fe, pero cando menos de boa fe. Claro, efectivamente. Miguel López, Unión de Consumidores de Galicia, moitísimas grazas. Cando menos temos a forza para sentarnos diante ese director e directora pelexar un poquinho, que ante que aforremos non moito, algo sí que aforraremos.